Garantir o emprego e os servizos, sobre todo no eido rural, aproveitando as sinerxias co transporte escolar. Desta premisa parte o novo Plan de Transporte Público de Galicia, no que a Consellería de Infraestructuras está a introducir moitas das alegacións presentadas polos concellos. No caso de Noia e Lousame, a Administración Autonómica habilitará 6 liñas, 3 delas de transporte escolar integrado. Con respecto ás alegacións formuladas, pois o plan a día de hoxe nesta zona prevé seis liñas, 3 de transporte escolar integrado. Prevemos esa liña que nos demandou o Concello de Noia para conectar a estación de autobuses de Noia co centro de saúde, cos horarios que proceden, e tamén atendendo as alegacións do Concello de Lousame, pois cambiaremos os percorridos para darlle máis eficiencia, tamén pois os horarios serán máis adaptados e adaptando os calendarios, incluso incrementándoos para esos días da feira que precisan os veciños. Polo tanto, mellorando o novo plan de transporte público en Galicia, pois con diálogo, con achegas, queremos mellorarlo para garantir o que queremos garantir, que o servicio público de transporte no rural en Galicia, e tamén se hai servicio, hai autobuses e polo tanto condutores, e polo tanto garantir o servicio e tamén garantir pois o emprego en Galicia. A espera de estudar en profundidade as alegacións introducidas, os alcaldes amosaron a súa satisfacción polo incremento do número de paradas, unha vez que as empresas encargadas do transporte regular renunciaron á concesión do servizo. O que pasou en Lousame é que o transporte regular, a empresa que facía a liña renunciou á liña regular, co cual estamos agora contra reloxos, dado que senón nos quedamos sin servicio regular. Se non se fai esta actuación, nos quedaríamos co escolar que as liñas actuales, pero nos quedaríamos en regular. Iso non nos lo podemos permitir, porque a xente ten que acudir ao médico, ao centro de día, ten que acudir ao Concello. Sabedes que temos os servizos todos no Concello do lado, tanto que queren a oficinas, como se queren ir ás compras, a todo o que van normalmente, e sería unha discriminación co rural que se quedasen sin este servicio.